saben, onte cumpleuse un ano da catástrofe natural que se produciu en Valencia. Por tanto, lles propoño aos grupos que guardemos un minuto de silencio en recoñecemento e na memoria das víctimas. Se lles parece ben? Comenzamos entón este pleno ordinario do mes de outubro. Primeiro punto da orde do día, aprobación da acta da sesión anterior realizada o 30 de setembro de 2025. Alguna alegación? Aprobada. Punto segundo da orde do día, recoñecemento a xente do Corpo Nacional de Policía Diego Vilouta Vázquez o ingreso na orde ao mérito civil. Como saben, o 14 de outubro do presente ano, o axente da Policía Nacional, Diego Vilouta Vázquez, destinado no Grupo Local de Seguridade Cidadá da Comisaría do Corpo Nacional de Policía de Ribeiras, socorreu unha muller que se estaba a asfixiar nun restaurante deste termo municipal, como consecuencia dun atragantamento coa súa comida. O axente, sen demora, e grazas á súa formación e o bo proceder, tivo a iniciativa de realizar a correspondente manobra para que a vítima, con evidentes signos de asfixia, expulsase o alimento que lle estaba a producir dita obstrucción. A actuación deste axente fora de servicio resultou vital para a recuperación desta muller, que moi probablemente tería falecido sen a súa pronta intervención. Tendo en conta os feitos descritos, así como a solicitude realizada pola Confederación Española de Policía, tense a ben realizar ao pleno a seguinte proposta de acordo. Primeiro, expresar públicamente o agradecemento do Pleno do Concello de Padrón ao axente do Corpo Nacional de Policía Diego Vilouta Vázquez pola súa exitosa intervención o día 14 de outubro do presente ano, na que con seguridade salvou a vida dunha muller que se estaba a asfixiar nun establecemento da nosa vila. Segundo, instar ao seu delegado do Goberno na provincia da Coruña a que propoña o axente do Corpo Nacional de Policía Diego Vilouta Vázquez para o seu ingreso na orde ao mérito civil. E terceiro, darlle traslado da presente acordo á subdelegación do Goberno na provincia da Coruña. A palabra a voceiro do BNG. Bueno, é evidente que o coñecemento de primeiros auxilios é vital e en moitos casos como neste pois é a razón da diferencia entre que unha persoa poda vivir ou non. É evidente que foi unha sorte que o policía Diego Vilouta estivera ali en ese momento e reaccionara desa maneira salvándolle a vida a muller, eso é indiscutible, non? Pero, bueno, eu quería aproveitar para marcar a importancia do coñecemento, precisamente, dos primeiros auxilios e propoñer outra vez, porque en algunha ocasión, en este mandato non, pero en anteriores, sí que había propostas do BNG de que se fixeran cursillos, sobre todo nos colexios, para darlle precisamente ao conxunto da rapazada, que son máis numerosos, afortunadamente, que a policía, e poden, se tivésemos coñecementos necesarios, pois salvar máis vidas, como fixo neste caso o policía Diego Vilouta.
Estes cursos, ademais, creo que se deberían de facer non só de primeiros auxilios tamén, senón de seguridade viaria e demais, un pouco de coñecemento xeral de comportamento, pois os máis pequenos, que son os que ao fin e ao cabo nos van a cuidar o día de mañá. E nada máis, bueno, reiterar os parabéns e as felicitacións ao policía Diego Vilota e que esperemos que non se vexa nun accidente así. Partido Popular. Dende o Partido Popular de Padrón queremos manifestar o noso apoio absoluto a este reconhecemento a Diego Vilota Vázquez, xa que recoñecer este acto é tamén recoñecer o esforzo diario, compromiso e vocación dos nosos corpos e forzas de seguridade, polo que creemos que é necesario que se acabe este reconhecemento xa que simboliza gratitude e orgullo a toda a ciudadanía. Moitas grazas. Pois, evidentemente, do grupo de goberno lle damos tamén os parabéns, o agradecemento por esta pronta intervención e que finalmente non tivera unhas consecuencias tráxicas, e nos sumamos tamén a ese agradecemento ao conxunto das forzas e corpos de seguridade do Estado que, estando de servicio ou non estando de servicio, sempre teñen esa vontade de servicio público. Procedemos entón á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Punto terceiro da orde do día. Solicitude á Comisión de Heráldica da Xunta de Galicia para a elaboración do escudo e a bandeira oficiais do Concello de Padrón. Segundo establecido no artigo 3º do Decreto 19/2010 do 11 de febreiro, apróbase o regulamento de símbolos das entidades locais de Galicia e neste decreto se fai constar que ningunha entidade local de Galicia poderá utilizar o escudo heráldico ou bandeira que non fosen aprobados polo Consello da Xunta de Galicia, sen prexuízo daqueles que foron aprobados pola Administración do Estado con anterioridade á transferencia de competencias nesta materia a favor da Comunidade Autónoma de Galicia, segundo establecido no artigo 259 da Lei 5/1997 da Administración Local de Galicia. A este respecto, Padrón non conta actualmente con bandeira e o escudo que se ven empregando non está aprobado pola Comisión de Heráldica. Tradicionalmente, en Padrón ven empregándose a representación da traslatio, recollida no sello que actualmente se utiliza na documentación municipal e que se atopa representado en diversos elementos do noso patrimonio histórico, como a Biblioteca Pública Municipal, o Pazo do Concello ou a Fonte do Carme, como elemento asimilable a un escudo, pero sin ningún tipo de validez oficial. Tal e como expón a Consellería de Presidencia da Xunta de Galicia en referencia á identidade heráldica, os símbolos das entidades locais son a primeira imaxe que a cidadanía percibe delas, xa que os identifica e diferencian entre moitas outras cousas de outras entidades. A heráldica é un sistema emblemático que tivo unha presenza continuada e importante en todo o mundo occidental desde a súa aparición hai xa máis de 8 séculos. Neste sentido, a aplicación da heráldica adquiriu particular importancia e o seu desenvolvemento como signo de identidade para perpetuar e divulgar as peculiaridades históricas e xeográficas das corporacións locais e de outras entidades públicas. A determinación e definición dos símbolos non debe ser algo irreflexivo e que responda a cuestións de índole arbitraria ou caprichosa dun momento pasaxeiro, senón que debe derivar dun estudo pormenorizado e serio, destacando os feitos históricos, culturais e significativos do territorio o que vai representar, permanecendo no tempo e singularizando a propia poboación que vive nel. En consideración a estas razóns, a Xunta de Galicia estableceu un procedimento regrado a disposición gratuita de todas as entidades locais encaminhado a lograr estes obxectivos e dar así unha simboloxía propia a cada un dos solicitantes. Deste xeito, para regularizar e normalizar os símbolos identitarios do noso pobo, resulta obrigado acudir á Comisión Heráldica para que, tendo en conta o tradicional uso da imaxe da traslatio, adapte esta representación ao canon heráldico e deseñe, na mesma liña, a bandeira de Padrón. Deste xeito, o noso municipio poderá contar cunha simboloxía oficial validada por expertos cumprindo o procedimento establecido e poñendo fin ás sucesivas versións que nunca cumpriron con dito canon. Polas razóns anteriormente expostas, proponse ao Pleno a aprobación do seguinte acordo: solicitar á Comisión Heráldica de Galicia a realización da proposta de escudo e bandeira do Concello de Padrón. A este respecto, debo engadir que eu mesmo me reunín en
primeiro achegamento co vicepresidente da Comisión Heráldica, o señor Pardo de Guevara, que tivo ben informarnos precisamente do procedimento a seguir e, por tanto, como resultado desa reunión, pois traemos a pleno esta proposta para solicitar a Comisión Heráldica que faga unha proposta de bandeira e unha proposta de escudo. Le cedo a palabra a voceiro do BNG. Bueno, o 30 de outubro de 2008 presentouse polo goberno do bipartito PSOE-CIPA naquel momento a aprobación inicial se procede do escudo e a bandeira municipal de Padrón. Pasou pola Comisión Heráldica e en aquel pleno o concelleiro do BNG, Andrés Santalón, xa dixera e xa puxera en cuestións varios puntos, non? Un era que se entendía que si iba a haber un recoñecemento oficial tanto do escudo como da bandeira, estos tiñan que emanar da cidadanía de Padrón e non de un organismo estivese composto por quen estivese composto. No 2008 a Comisión Heráldica tamén fixo un informe sobre o escudo e a bandeira. Sobre o escudo fixera unhas puntualizacións con respecto á coroa, que tiña que ser a coroa real de a coroa que normalmente se utiliza, se ven utilizando. E varios asuntos con cuestión de cor e demais. Isto con respecto ao escudo, non? Daquela, o concelleiro do BNG xa deixou reflexado e deixou constancia que non estaba o BNG de acordo con esas puntualizacións da heráldica, pero que, basicamente, a principal leiva era que a proposta, tanto do escudo como da bandeira, non emanaba de aquí, senón que era algo imposto a través dun informe, que efectivamente o informe se redactou aquí, que máis ou menos utilizaban o escudo, pero que tiña que facer modificacións cas que non se estaban de acordo. E con respecto á bandeira, pois eu polo que saco de aquí da acta, é que ningunha das partes, ningunha dos partidos que estaban presentes, incluído o BNG, non estaban de acordo, non lles gustaba a proposta de bandeira. En ese pleno se sacou a posibilidade de abrilo a unha especie de concurso ou proposta de ideas ao conxunto da cidadanía para facer esa presentación. Por diferentes razóns non foron. En esta ocasión nin siquiera, polo menos eu non teño coñecemento de que haxa nin siquiera unha proposta de bandeira nin demais, co que me temo que a situación con respecto ao 2008 non variou, nin na forma nin no fondo. Entón, como tampouco consideramos que sexa algo urxente, que teña que facerse xa e que ademais teña que ser desta maneira, de arriba hacia abaixo e non ao revés, o BNG vai a votar en contra. Partido Popular. Gracias. Boas tardes a todos e todas. Con respecto, non vou a repetir o que mencionou a concelleira do BNG con respecto ao ano 2008, que foi cando daquela, se non mal recordo, o concelleiro de Cultura creo que había iniciado este trámite que había quedado despois en suspenso. Sí, porque, por certo, desculpa que te interrompa, pero que, por certo, o resultado dos votos foi que non se acadou a maioría absoluta precisa para que eso fora adiante. Me quedou atrás, perdón. A raíz da presentación por parte do Goberno desta moción,
nos estábamos un pouco, digamos, a mellor hubo algún tipo de reunión con distintos veciños ou veciñas ou representacións culturais. Ustedes xa aclarou perfectamente na comisión informativa que había a iniciativa había partido por parte do Concello de Padrón hacia a Comisión Heráldica, non ao revés. E claro, pois non fixamos unha enquisa, senón simplemente pois falamos con distintas asociacións culturais, se habían expresado ao goberno que había algún problema co escudo ou se necesitaba unha bandeira. Cal foi a sorpresa pois que ningún destas asociacións pois poñían en riba da mesa pois a importancia o momento necesario para traer a debate e posterior votación pois este asunto. Tamén se fala moitas veces de, e vostedes ten máis de unha vez pedido que non se sature moitas veces os servizos de secretaría. Nos consideramos que o mellor é máis importante que os servizos de secretaría se dediquen a sacar adiante licitacións de obras como poden ser pois, o día de mañán a obra do centro médico pois, que este tipo de asuntos. Por lo cal, nos mesmo que na comisión nos reservamos para o pleno, o Grupo Municipal Popular vai votar en contra. Moitas grazas. Bueno, sorpresa para ninguén. É dicir, esta moción chega a este pleno co voto a favor en comisión do Partido Socialista e do BNG. E agora, pois, se lle dá a volta e o BNG pasa a votar en contra. Non, desculpa. O voto na comisión é para traer os asuntos a pleno. Eu digo que o BNG votou esta moción, votou a favor. Non votei a favor da proposta, votei a favor de que viñera a pleno. Non tengo a palabra. Mire, eu creo que vostedes o que manifestan aquí é un enorme descoñecemento da norma. Porque vostedes traen unha ocurrencia de que se isto ten que emanar de quen? De ninguén ten que emanar isto. Porque isto é un procedimento regrado e establecido pola Xunta de Galicia. E, insisto, de decreto 19/2010 de 11 de febreiro. E a mí me choca bastante ver un deputado autonómico votando en contra de cumprir unha norma da Xunta de Galicia, que ten que ser así, e que non hai outra forma de facelo. E o que se propón aquí, dice a señora Rey que aquí non se trae ninguna proposta, evidentemente, porque é que ao que se trae a pleno é solicitar á Comisión Heráldica que realice esas propostas de escudo de pleno que non sabemos xa nin ler, e que xa non temos nin comprensión lectora, quero dicir. Obviamente van a votar en contra de algo que non existe ainda. O que se pretende é coller este sello que é o que vai en todas nos membretes de todas as comunicacións oficiais e que non é oficial. E eu creo que un concello coa entidade de Padrón debe ter como mínimo un escudo oficial e unha bandeira como teñen todos os concellos pois respetables. E ter en conta tamén que a Comisión de Heráldica pois pudo estar diseñando xa pois 40 ou 50 escudos e bandeiras de municipios. Por tanto, é que non entendo a oposición máis alá de, visibilizar que unha vez máis pois tiran por terra unha proposta do goberno. Pero insisto, non veñan con ocorrencias de que isto ten que emanar de tal ou de cual, porque non se pretende cambiar o escudo, se pretende facer unha equiparación, simplemente adaptar o sello que temos agora ás normas heráldicas. E esas non as establece máis que a Comisión Heráldica, como así está establecido neste decreto aprobado pola Xunta. Entón, o seu voto en contra, o que manifesta, insisto, é un gran descoñecemento e no caso do BNG unha gran ocorrencia, porque como di aquí, a determinación e definición dos símbolos non debe ser algo irreflexivo e que responda a cuestións de índole arbitraria ou caprichosa dun momento pasaxeiro. Quero dicir, ten que coller a tradición do que se ven utilizando e creo que a traslatio como elemento representativo dos elementos identitarios de Padrón é unha constante dende hai séculos, todo o mundo sabemos, e por tanto é coller este sello, pasalo polas normas heráldicas e transformalo nun escudo como compete a Comisión Heráldica. Por tanto, están votando vostedes en contra de cumplir unha normativa arreglada e, para a gravidade do señor Rodríguez Conde, votando en contra da normativa da propia Xunta de Galicia que en parte representa como deputada. Non sei que lle parecerá o presidente Rueda ou os seus compañeiros parlamentarios que voten en contra de que se cumpla unha norma. Eu pido a palabra. Hai dereito a réplica? Sí, claro, Primeiro, pido aclaración ao secretario si o que se vota na comisión é
a favor ou en contra ou abstención das propostas dos puntos da orde do día, ou se o que se vota é que esos puntos, esas propostas e esas mocións que están na comisión se trasladen a pleno. Primeira cuestión. O que se vota é un dictamen, se dictamina unha proposta, pero ese dictamen non é vinculante co que se vote no pleno. Comprensión lectora, señor alcalde. Pero Comprensión lectora. si non o quere en comisión, porque o quere? A BNG en comisión votou a favor porque o BNG non está en contra de que se traigan determinados asuntos en pleno e se debatan públicamente. Comprensión lectora. Segundo punto, con respecto á miña comprensión lectora. A miña comprensión lectora. Eu non dixen que existira, dixen que polo que eu sabía non había unha proposta que era o que tiña que facer, que era o que se lle estaba mandando á Comisión Heráldica. Eu estaba falando e poñendo en comparación co que se levou a pleno o día 30 de outubro do 2008 e o que ali dixeron os diferentes partidos na discusión en pleno deste punto. E volvo a decir, eu entendo que a proposta ten que emanar de aquí. En ningún caso, porque non me metín nas condicións, nin as situacións, nin as acotacións que se deban, que se podan ou que se deberían facer para facer esa solicitude de propostas. Eu dixen que tiña que emanar de aquí hacia arriba e logo a Comisión Heráldica dirá o que teña que decir ca respecto desa proposta. Con todo, tamén especifiquei varias veces o escudo, porque o escudo o coñecemos todos, que é este que está aquí. Sí, pero O que vai parexo é o escudo e a bandeira. E eu ainda non vi ninguna bandeira e foi o que eu dixen aquí. Así que, comprensión lectora, igual todos necesitamos un pouquiño. E comprensión oral, pois tamén. Porque o que non se pode facer é tersiversar. Porque xa lle dixe moitas veces que non decir toda a verdad ou decir a verdad a medias é mentir. Así que deixe de mentir. O BNG non cambiou de opinión dende o 2008. Que vamos a seguir votando o mismo. Porque a situación dende o 2008 non variou. O que non variou foi a situación. Efectivamente. Bueno, nós estamos aquí votando en contra e que vostede dea paso á comisión e que propoña a comisión un escudo e unha bandeira. En ningún momento, desde o ano 2008, nunca se volveu a traer, agora traen vostede, non estamos incumplindo. E tamén me dá moita gracia que sempre saque o mismo tema. Eu non sei se a veces non me gusta utilizar as palabras, pero que sea que teña envidia ou que estea pensando en vez de ser alcalde de Padrón en ter outras miras para irse a outro lado, pois iso é cuestión súa. Eu represento hoxe aquí aos padroneses e consideramos que esta moción a día de hoxe hai cousas máis importantes para Padrón que isto, señor alcalde. Moi ben, moitas grazas. Pois nada, por matizarlle a señora Rei, pois que pode haber máis de abaixo a arriba que pasar polo pleno inicialmente a solicitude e que despois se eleve precisamente a Comisión Heráldica, de abaixo a arriba, directamente. No. Quero decir. E despois, se quere facer aportacións, primeiro habrá que ter unha proposta e despois decir, bueno, pois isto igual quereríamos modificalo, o que sea, pero que non van a dar ni siquiera oportunidade a que a Comisión Heráldica faga unha proposta nin de escudo nin de bandeira. E lle digo, vostede se refiriu outra vez a isto como escudo e iso manifesta tamén que non ten moita idea de heráldica, porque isto é un sello. É un sello. Bueno, é no que se vai a usar o escudo, non? Sí, bueno, efectivamente, é que señora Rei, non ten a palabra. Son unha ignorante. Heráldica. Non ten a palabra, señora Rei, pero me parece vergonzoso que no ano 2025, Padrón, continúe utilizando unha identidade corporativa que non é oficial. O que é vergonzoso que no 2025 ainda non teña a gardería entre outros moitas cousas. Señora Rei, non ten a palabra. Sometemos a votación a proposta, votos a favor, votos en contra, queda rexeitada a proposta.
punto cuarto da orde do día. Moción presentada polo BNG relativa á reivindicación do día 25 de novembro e a necesidade de incrementar os recursos públicos para facer fronte á violencia machista. Ten a palabra para defendela a voceira do BNG, a señora Rei. Neste 2025 cumprironse 18 anos da Lei Galega contra a Violencia Machista aprobada no 2007, despois dun intenso traballo de escoita social. Esta foi unha lei pioneira e vanguardista a nivel europeo. Contemplou a visión da violencia contra as mulleres en todas as súas dimensións e como consecuencia do patriarcado. Ampliou o seu recoñecemento máis alá do ámbito da parella e deseñou medidas integrais de sensibilización, prevención, protección e apoio ás mulleres que a sofren. Desde entón, grazas á presión da mobilización feminista e ao esforzo de distintos colectivos, tamén do nacionalismo galego, houbo distintas melloras e puxéronse en marcha recursos importantes. Porén, non é suficiente e o sistema de loita contra a violencia machista en Galiza sofre a desidia do Partido Popular no desenvolvemento do marco legal e os recortes aplicados nos servicios públicos durante as crisis económicas. Aspectos recollidos na lei como garantir a atención psicolóxica na atención primaria non son hoxe unha realidade nunha sanidade pública en crise. As axudas económicas son aínda menores as aprobadas hai case 2 décadas e non recollen o medre da carestía da vida. Non existe unha axuda periódica que inclúa as vítimas de violencia sexual. Non se garante a formación especializada das e dos profesionais que traballan na cadea de atención á violencia machista. O ámbito xudicial segue arrastrando unha enorme revitimización. Falta financiamento e persoal para os CIN, e os ámbitos estratégicos como o ensino público non hai un verdadeiro plan de educación afectivo-sexual. Eliminouse a materia de igualdade e o Partido Popular intenta impoñer mecanismos de control ideolóxico para restar espazo ás iniciativas feministas de profesorado e estudantado. No verán do 2025 coñecemos un informe demoledor do Consello de Contas no que se avalían as políticas públicas da Xunta en materia de violencia de xénero no período 2018-2022. Entre outras cuestións, este informe sinala que, malia a súa importancia, a Xunta de Galicia só destina a prevención un 3% dos recursos. Ademais, o informe sinala o recorte de persoal e a falta de construción dun sistema público e directo de atención ás vítimas, de maneira que o goberno galego foi delegando funcións que lle son propias nos concellos, sobrecargándoos ou privatizando servizos. Así, no período 2018-2022, os centros de acollida para vítimas de violencia son entidades municipais ou propiedade de entidades privadas. Tan só o Centro de Emerxencias para Vítimas de Violencia de Xénero é un centro propio. De tal maneira, tal e como denunciaron colectivos feministas, profesionais e o BNG no ano 2024, a Xunta privatizaba os centros de crise 24 horas para a atención da violencia sexual. Máis de 9 meses despois da súa posta en marcha, a Xunta do PP segue ocultando a súa información. Señora, ten que ir concluindo. A privatización, precarización ou carencia de servicios públicos son un obstáculo na loita contra a violencia machista. É por iso que é fundamental tanto acrecentar os recursos económicos para este ámbito como reforzar os servicios públicos. Algo tan sensible como a atención á violencia sexual non poden depender de empresas multiservicio vinculadas ao Partido Popular como Eulen ou OHL. E os graves incidentes coas pulseiras de control telemático no Estado tamén son unha alerta sobre as carencias de recursos que están nas mans privadas. Neste 2025 cúmplense 30 anos da Declaración de Beijing. Hai que recordar que se recoñecía internacionalmente algo hoxe cuestionado abertamente, que a violencia de xénero é un obstáculo para o logro de obxectivos de igualdade, desenvolvemento e paz e que menoscaba ou impide o gozo pola muller dos seus dereitos humanos e das liberdades fundamentais. Señora Rei, vai a concluir, por favor. Daquela non podo ler a moción que presentei xa por escrito e que se sabía cal era a súa extensión. Ten vostede o seu tempo de intervención, señora Rei. Pregunto á secretaria. Sí que é verdad que os asuntos da orden do día deben de darse lectura, pero o tempo é para as intervencións no debate. Continúe, señora Rei. Entón, por favor. Lea as propostas de acordo.
Hai que recordar, non porque a xente que ve o pleno a través de internet cando suba o vídeo e os que están aquí presentes teñen dereito a saber, a escoitar cal é a proposta completa que presenta, en este caso o BNG, ou calquera outro partido que conforma a Corporación Municipal. Continúe, por favor. Se non, poñamos un número de palabras. Continúe, por favor. Neste 2025 cómprense tamén 30 anos da Declaración de Beijing. Hai que recordar que se recoñecía internacionalmente algo hoxe cuestionado abertamente, que a violencia de xénero é un obstáculo para o logro de obxectivos de igualdade, desenvolvemento e paz e que menoscaba ou impide o gozo pola muller dos seus dereitos humanos e das liberdades fundamentais. Daquela equiparábase por primeira vez a violencia contra as mulleres como violencia de xénero, entendendo esta como unha construción cultural susceptible de ser modificada no tempo a través dos procesos de socialización. Nun contexto de avance e normalización das posicións negacionistas que coincide coa defensa ultraliberal do baleirado dos servicios públicos, urxe unha resposta que aposte por máis feminismo, máis recursos e máis servizos públicos. Temos que denunciar de forma clara e directa que cuestionar a violencia machista é violencia machista, e que privatizar e desmantelar os servicios públicos resta capacidade na loita pola igualdade e contra a violencia machista. No 2024 foron asasinadas, segundo as estadísticas oficiais, 5 mulleres en Galiza. Hoxe hai máis de 6.000 casos activos en Bioxen e no que vai de 2025 houbo varios feminicidios e intentos de feminicidio en Galiza. A violencia machista é unha realidade incuestionable. Constitúe un problema de dereitos humanos e é o principal problema da vida das mulleres. E, polo tanto, as institucións deben reaccionar reforzando recursos e servizos públicos. Por estes motivos, a Corporación Municipal do Concello de Padrón, e ahora sí podo resumir, propón ao BNG someter a debate os seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a adoptar as seguintes medidas. A. Atender as recomendacións e deficiencias sinaladas polo Consello de Contas no seu informe de fiscalización das actuacións para a prevención integral da violencia de xénero na comunidade autónoma no período comprendido entre 2018 e 2022 e, singularmente, pautar o incremento de persoal, o incremento do orzamento destinado á prevención e sensibilización, a planificación dos procesos de contratación e subvencións con publicidade e concorrencia e a aprobación dun plan estratégico específico para a loita contra a violencia machista. B. Impulsar un novo marco regulamentario orzamentario, incrementando a súa contribución para os centros de información á muller, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIM, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de rateos mínimos de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIM. E C. Reincorporar no sistema público os centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e blindar a prestación deste servicio con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial, así como aprobar pola súa posta en marcha no ano 2026 unha axuda periódica específica para vítimas de violencia sexual. E segundo punto, instar ao Concello de Padrón para que aplique as medidas recollidas no Plan de Igualdade aprobado no 2024 e traslade un informe de seguimento de todos os protocolos abertos. Moitas gracias, señora Rey. A palabra ao vocero do Partido Popular, señor Rodríguez Conde. Ben, gracias. Explicar que dentro do Grupo Municipal Popular non vamos a poñer impedimentos para que se aprobe esta moción. Pero sí tamén quería engadir que este tipo de temas que son moi sensibles, debíamos, a nivel, sobre todo a nivel local, debíamos ir todos a mano. Eu tamén quería expresar que na comisión informativa, dende o noso grupo, habíamos presentado tamén unha iniciativa, unha moción neste sentido, na cal podíamos tentar chegar a unha transacción, de feito, polos tres grupos que conforman que conforman a corporación local, na cal, nun momento de ir debatindo e ir cedendo constantemente da parte do Partido Popular nas 10 propostas que presentábamos,
Ao final non se chegou a un acordo, unha votación na cal se decidiu que a nosa iniciativa, que era dirixida totalmente, e así vou explicar, con respecto a temas relacionados con Padrón, non pasou ao corte, se pode dicir así, da comisión, e por iso hoxe non está aquí debatíndose en este pleno. Nos levábamos 10 puntos, nos cales o primeiro era reafirmar a condena unánime do Concello de Padrón de toda forma de violencia contra a muller e o compromiso desta Corporación Municipal coa Lei 11/2007, do 27 de xullo, para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, e tamén a Lei 1/2004, do 28 de decembro. Tamén o segundo punto era promover desde o Concello de Padrón a celebración dun acto público o mesmo día 25 de novembro, no que se dé a lectura ao manifesto consensuado con todas as forzas políticas con representación na Corporación Municipal. Este foi tamén un dos temas que o Partido Popular estaba disposto a ceder, porque se había falado que o día 25 podía ser que caera entre semana e que se pasara ao fin de semana, que cando hai máis persoas poden secundar este tipo de acción. Dixemos por parte nosa que non había ningún problema, tamén se explicou por parte do alcalde que quen redactaba ese manifesto era a propia oficina do CIN, estábamos dispostos a que continuara en ese sentido para que subera un maior consenso entre todos os grupos relacionados con un tema tan importante como este. No terceiro punto era instar tamén ao goberno local a cumprir todos os compromisos adquiridos no Plan Estratégico e de Igualdade entre Mulleres e Homes 2024-2028. O cuarto tamén era desenvolver un programa anual de formación e reciclaxe para traballadores municipais, fundamentalmente orientado aos axentes da Policía Local, persoal de servicios sociais, festas, eventos, deportes e educación. O quinto era engadir unha adenda ao Plan de Igualdade que defina mellor o protocolo municipal de atención e derivación das vítimas de violencia de xénero a recursos especializados como o Centro de Información á Muller, o 016, o XEN ou servicios sanitarios, entre outros. Tamén, no punto 6, implementar na páxina web do Concello de Padrón unha canle de denuncias cívicas e un buzón confidencial na liña das posibles vítimas. Aquí tamén se había engadido algunha modificación a este punto, no cal nós tamén aceptábamos a proposta, neste caso, do goberno, de modificar as canles que había, estábamos dispostos tamén a chegar a un acordo ou incluso a retirala. Tamén, no punto 7, consignar nos orzamentos 2026 unha partida específica de polo menos 50.000 euros o desenvolvemento de accións de sensibilización, formación, prevención, atención e reinserción. Aquí tamén se explicou por parte do goberno que por que esa cantidad de 50.000, cando tamén estábamos dispostos a retirar esa cantidad, senón valorándoa entre todos o que era a mellor cantidade para todos, pero de maneira consensuada. De feito, dixemos que retirábamos eses 50.000 euros, esa cantidad. No punto 8, promover a instalación de puntos seguros ou puntos violeta nas festas e eventos municipais máis multitudinarios, que xa se está facendo e nos era unha maneira tamén de continuar e apoiar as liñas que estaba levando o goberno. Tamén estábamos dispostos, se houbera algún problema de retirar ou incentivar, tamén estábamos dispostos a facer calquer tipo de modificación nesta moción. Tamén, remato agora. No punto 9 era elaborar unha memoria anual, como ben se dixo, sobre a execución orzamentaria de todos os protocolos políticas locais de loita contra a violencia sobre as mulleres e dar conta da mesma ao pleno da corporación antes da súa divulgación pública. E por último, o punto 10 foi facultar ao señor alcalde ou concelleira en que se designara para xestionar as solicitudes do Fondo do Pacto do Estado ou da Xunta de Galicia. Esa era a nosa proposta, non se chegou a un acordo, hubo unha votación e non pasou o corte, pero bueno, consideramos que é un tema moi sensible e debíamos ir todos a man. Repito, e acabo a miña intervención, como empecé, por parte do Grupo Municipal Popular, non vamos a poñer impedimentos para que se aprobe esta moción. Nada máis. Moitas grazas, señor Rodríguez Conde. Ben, dende o Grupo de Goberno, podo decir que vimos a manter o noso voto
o mesmo que votamos na comisión o mantemos tamén no pleno, non como fan outras forzas que despois o cambien. Certo que houve un intento de chegar a un acordo entre as tres forzas políticas que finalmente non puido ser así e o que ven é a proposta literal que fixo o BNG. Non obstante, a pesar de non estar negociada, nos votaremos a favor porque consideramos que aquí debemos amosar un mínimo de unidade a un tema que das principales preocupacións e das principais lacras que afectan a nosa sociedade como é a violencia machista en todas as súas formas. Non sei se queren engadir alguna cuestión. Eu simplemente quería facer unha petición ao Partido Popular, porque entendo que é un tema moi sensible, que é un tema debería ser prioritario. As mulleres somos a metade da poboación e a outra metade pois tamén se sinte e está afectado porque ao fin son familias, non? Entón, eu lle pediría que trasladara ao seu grupo político que incremente as partidas da Xunta para intentar acabar con esta lacra e que reincorporen ao sistema público os centros de crise 24 horas. Ten que estar na rede pública. Cando privatizas, pasa a ser negocio. E sabemos como acaban todos os negocios. Señor Rodríguez Conde, quere contestar? Ben, sometemos entón esta proposta a consideración do pleno. Votos a favor, votos en contra, abstencións, queda aprobada. Moción presentada, punto quinto da orde do día, moción presentada polo Partido Popular relativa á sinalización de recursos patrimoniais e elementos turísticos do Concello de Padrón. Ten a palabra para defendela o voceiro do Partido Popular, señor Rodríguez Conde. Adiós, moitas gracias, Gabriel. Bueno, isto é unha moción, e así eu trasladei tamén a Comisión Formativa, unha moción positiva, por así entendemos, incluso de reforzo ao que se está facendo e o que se leva facendo durante moitos anos no noso Concello. Vou proceder a ler a exposición de motivos para que quede claro, neste caso, pois o Concello de Padrón posúe un patrimonio histórico, cultural, ambiental e turístico de enorme valor, recoñecido tamén a nivel galego, estatal e incluso internacional, entre os que sobresaen principalmente referentes como o Camiño de Santiago, a Casa de Rosalía, de Castro, o Museo Camilo José Cela, que concentran boa parte da comunicación turística municipal. Porén, existen tamén no noso municipio outros numerosos recursos con menor relevancia pública, pero igualmente de grande interese histórico, etnográfico, cultural e tamén paisaxístico, que en moitos casos gozan de escasa visibilidade pola deficiente ou inexistente señalización. Pontes históricas, capelas rurais, pontes, miradoiros, rutas, como falábamos outro día, rutas do colesterol que non están designadas como rutas de colesterol, pero sí que outro día, indo a outros concellos, víamos como designaban rutas de colesterol e eran, a parte, moi collidas de maneira moi positiva por parte da veciñanza. Tamén, desde o Grupo Municipal do Partido Popular, consideramos que a promoción equilibrada deste conxunto de elementos contribúe a diversificar a oferta turística, repartir o fluxo de visitantes e fortalecer o sentimento de identidade local, ademais de redistribuir a dinamización económica das parroquias e do comercio de proximidade. Como calquera pode comprobar noutros concellos, as novas tecnoloxías tamén permiten a día de hoxe mellorar a sinalización, alén de elementos patrimoniais máis relevantes mediante paneis informativos uniformizados, códigos QR, rutas autoguiadas ou sistemas de realidade aumentada sinxelos, de baixo custo e alto impacto. E por todo isto, desde o Grupo Municipal do Partido Popular, traemos un acordo que consideramos positivo, sin intención nin de politizalo, nin simplemente por mellorar os recursos que ten o noso Concello, e o primeiro era elaborar un inventario municipal actualizado dos bens
e recursos patrimoniais e elementos turísticos de menor relevancia históricos, etnográficos, arquitectónicos, naturais, existentes en todo o concello. O punto 2, diseñar e implementar un plan de señalización turístico-cultural ambiental secundario co seguinte contido mínimo: A. Criterios comuns de deseño, materiais e iconografía. B. Señalización direccional e interpretativa dos espacios públicos. C. Inclusión dos códigos QR con información multilingüe e xeolocalización. D. Posibilidade de integrar os puntos en rutas temáticas ou circulares. E para terminar, o punto 3, garantir a participación, como non podía ser de outra maneira, de entidades veciñais, culturais e turísticas na priorización dos elementos a sinalar, especialmente no medio rural. Quería terminar dicindo eso, que presentamos así, aparte, con esa afán de querer mellorar, non dunha maneira crítica, e así non quero que a vexan de cara ao goberno, senón con tal, a idea é de sumar, nada máis. Moitas grazas, señor Rodríguez Conde. Señora Rey, ten algo que añadir? No. Nos imos a apoiar esta moción, nos parece interesante, benvidos a esta necesidade, creo que era algo que tiña que estar feito, realmente non está, e algo de responsabilidade tamén terá o Partido Popular. Non obstante, me parece que agora, polo menos dentro da oposición, si vexan a necesidade de coidar os nosos elementos patrimoniais, de terlos ben sinalizados, etc. É algo no que nos estamos de acordo e que esperamos poder poñer en práctica en breve. Simplemente, eu xa sei que vostede sempre intenta dicir que vostedes están facendo ben, vían o camiño. Eu tamén hai que facer tamén unha retrospectiva, señor alcalde. Non pode dicir falar do pasado como dicindo que todo está mal. No pasado tamén se fixeron cousas moi boas. E eles, o grupo que estuvo gobernando durante 12 anos, tamén fixo cousas boas tamén polo turismo. E neste caso tamén pola señalización. Aquí o que se pretende, por eso que non me gusta que constantemente estea atacando o anterior, que ahora nós vamos pola senda que vai vostede, non. Aquí o que se pretende é que o noso concello, que o noso povo vaya crecendo. E non me gusta, sinceramente, ou non sei como dicirlo sin ter que ser brusco, que sempre mire para atrás cando as cousas son mal, e de sin embargo tamén se fixeron cousas ben. Bueno, é a súa opinión. Claramente. Quero dicir, non foi a opinión dos padrones, bueno, pero podes presentar. Vexo que se refire aos gobernos anteriores como eles, como se vostede non tivera formado parte destes gobernos, señor Rodríguez Conde. É dicir, lle gustaban tan pouco que ni sequera se identifica xa con eses gobernos. Sí, non, totalmente, alcalde. Non pasa nada. Ben, evidentemente que eu teño que recordar certas cousas, porque o que non está feito é porque non se fixo. Eso é unha evidencia, señor Rodríguez Conde. Está aí, nós estamos aquí, e nós estamos para intentar mellorar. Me parece ben, vale? Moi ben, pois sometemos entón a votación a proposta do Partido Popular. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. E ben, punto sexto da orde do día, dación de conta dos decretos do alcalde, do número 685/2025 ou 784/2025. Punto séptimo da orde do día, mocións de urxencia. Temos unha moción de urxencia, que neste caso presentamos dende o equipo de goberno e ten que ver pois coa aprobación do plan provincial do POS adicional que, digamos que dota a Padrón de 194.552,41 euros, dos que se pretende dotar unha parte a gasto corrente. E dado que o prazo para solicitar o financiamento de gasto corrente remanda o 31 de outubro, pois se fai necesario, isto motiva a urxencia desta proposta. Votamos, por lo tanto, a urxencia, votos a favor, queda aprobada. Ben, pois por concretar un pouquinho máis, deses 194.552,41 euros que lle corresponden a Padrón de POS adicional 4/2025, dedicaríamos a gasto corrente 17.752,09. Se queren facer alguna cuestión? Sí. Nada, isto sale
un acordo, e hai que dicilo así tamén. Considero que cando se fala entre as distintas formacións, pois creo que é bo, e en este caso pois foi un acordo que se chegou por parte, en este caso, pois a portavoz, a súa concelleira de Obras, a concelleira do BNG e o Partido Popular, chegamos a un acordo para, no futuro, cando veñan o pos, neste caso, que agora é, por iso que hoxe acababa, bueno, mañá acaba o do gasto corriente, porque a suma das dúas obras que propuxemos os distintas formacións, non é as distintas formacións, os concelleiros do noso concello que miran e velan polo que se faga ben para todos os veciños, e neste caso, pois, eu creo que se vai polo bo camiño e considero que é bo, salí contento, o momento salí tamén na reunión. Costou porque o estamos traendo in extremis, é dicir, Xa, a vontade, señor alcalde, en extremis, xa sabíamos que... Pero, bueno, eu saco algo positivo e é que entre todos, en este caso, entre todos, aportamos, cedimos e conseguimos que a obra, que as súas obras que van a vir máis adiante, antes do 30 de novembro, que acaba o plazo, pois no próximo pleno ordinario, supoño que vendrá... Acaba o 30 de decembro. Perdón, o 30 de decembro. Pois no próximo pos vendrá unhas obras que foron consensuadas por todas as formacións. Podemos dicir que estamos contentos. moi ben, pois, se non hai ninguna outra aportación, sometemos a consideración do pleno esta proposta. Votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Moi ben, punto 8º da orde do día, rogos e preguntas. Non hai ningún rogo ni ninguna pregunta presentada en tempo e forma por escrito. Entendo entón que todos serán orais. Non sei se o BNG ten algún rogo. Adiante. Como todos os anos, Vía Galega organiza para o 15 de novembro actos en todos os concellos do país que ven desenvolvendo para divulgar e popularizar os nosos símbolos nacionais, leizado de bandeiras e do himno. En novembro de 2022, e gracias a esta iniciativa de Vía Galega e co permiso da Comunidade de Montes do Lapido, colocouse no miradoiro do Lapido un mastro e a bandeira galega. A finais do 2023, o Concello, a petición do BNG, colocou unha bandeira polo mal estado da que estaba colocada, que acabaron sacando. Na actualidade, a bandeira está prácticamente desaparecida polo desgaste, polo que rogamos se restitúa a bandeira e, a ser posible, antes do 15 de novembro, para poder continuar coa cooperación que ata agora tiñamos con Vía Galega. Se vai a restaurar. Bueno, se vai a restaurar, pero non sei se nada antes de coincide porque o prazo de entrega da bandeira, como ben sabes, cerca de 2 meses. De todas maneiras, tamén lle digo, é da comunidade de Montes do Lapido, non é unha cuestión de pleno porque non é un terreno municipal, entón, en todo caso, teria que tratalo pois coa comunidade de Montes do Lapido. Dende o 2022 que se colocou o mastro, a primeira bandeira se colocou xunto co mastro, pagado por Vía Galega, destrozaron aquela bandeira e se fixo a restitución dende o Concello. Primeiro pagaches, eu creo que pagou o BNG, non sei, a primeira. Bueno, a primeira que se colocou xunto co mastro foi Vía Galega. Se destruiu aquela bandeira e o BNG colocou outra. Pero aquela acabou tamén destrozada e ademais lle cortaran a corda e, bueno, e se veo aquí e A se terceira fixo, pagou na Concello. pagou no Concello. Por E a eso, cuarta pagará a comunidade. por eso ahora, bueno, eu a comunidade non o sei, pero como é está dentro dos actos que organiza Vía Galega todos os anos en cooperación cos concellos, por eso, novamente, traía aquí o rogo para que se restituíra a bandeira, porque está integrado dentro dun programa e dunha acción anual que fai Vía Galega xunto cos concellos. A comunidade cedeu para que se colocara o mastro, xa o mastro e ao gasto de colocalo e todo o asumiu Vía Galega dentro dese programa, pero Vía Galega
todos os anos manda unha carta a todos os concellos para que colaboren con esta iniciativa. Aquí a maneira de colaborar é colocar pois, esa bandeira. Por eso traía o rogo aquí. Algún outro rogo? ¿No? Partido Popular? Sí. No lugar del estilo, Inidia foron medrando uns baches alrededor dunhas arquetas que hai no medio da pista, a raíz, supoño, destas chuvias que hubo, e por iso rogamos que procedan a súa reparación o antes posible para que non vayan medrando pois as distintas Sí, sí. vale. Quedan aí, se queren fotos, pois podemos aportar. Vale. Moi ben, agora, pois, en relación ao vertido do río Sar, originado pola depuradora de Silvaúta, o alcalde manifestou recentemente que estuda sumarse ao Concello de Ames, vímolo públicamente, para presentar unha denuncia ante a Fiscalía de Medio Ambiente. O curioso é que, tal e como podemos ver nalgúna nova, vostede manifesta que a situación do cárcere é lamentable e apunta que esta é a gota que colma o vaso, criticando a falta de información por parte da Xunta de Galicia e Aguas de Galicia. É ben curioso isto porque neste vertido, en concreto, non hai ninguna dúbida que a orixe foi a depuradora de Silvaúta, propiedade do Concello de Santiago, e a empresa promotora EDAR, a QUES, é unha sociedade estatal propietaria do Ministerio de Transición Ecológica. Resulta ben curioso que vostede apunte únicamente á Xunta, caso, supostamente, os causantes son o Concello de Santiago e indirectamente a través da QUES o Ministerio o Miteco. Por lo tanto, o rogo é o seguinte, que o Concello de Padrón, no caso de iniciar calquera acción judicial ou reclamación polos prexuicios ocasionados por este vertido ao río Sar, enfoque tamén e dirixa ditas actuacións para os responsables do propio vertido, nomeadamente o Concello de Santiago e a propia empresa QUES, é dicir, o Miteco. Outro rogo. Na relación de decretos... Eu contesto a este rogo. Isto non... vamos a ver, se se me permite. Agora sí que quero pedir a participación da secretaria. Si son rogos, o que non pode é, cando interesa, contesto, cando non interesa, non contesto. Se é un rogo, entendo que se dá exposición ao rogo, e nada máis. Se non, eu podría presentala en preguntas, que traigo outras preguntas relacionadas co tema, pero bueno, eu entendo, os rogos trae debate, sí ou non? O que se prohíbe explícitamente nos rogos é que haxa ningún tipo de votación. Perdón. Que haxa ningún tipo de votación, se prohíbe explícitamente. Nada impide que se poda contestar Vale. aos rogos. Lo digo porque Non está prohibido para todos explícitamente. igual. Claro. O que pasa é que hai rogos que considero que requieren contestación e outros non. Tamén lle contestei aos baches do vestido. Tamén lle dixen aos baches do vestido. Me preguntou se quería foto non sei que e lle dixen non, claro. As fotos. Mira, Pero unha cousa é tema, o que di tema vostede do- e outra é que queda debate. Eu, se non, pois, a partir de agora, cando vostede considere que as normas do xogo afectanlle positivamente, tirará para un lado, eu que quero é que sea ecuánime. É dicir, se para un sí, para outro tamén. Naturalmente, señor Rodríguez Conde. Agradezco. O que lle podo garantizar é que sempre vou a defender a postura do goberno. Eso creo que estamos, o sea, non é sorpresa para ninguén, non? Mire, co relacionado ao vertido no río Sar, dende o martes, non recordo o día agora, pero dese martes que se produciu o vertido ata hoxe, non tuvemos absolutamente ninguna información por parte de Aguas de Galicia, que é o órgano que ten que velar precisamente por esa Vixia. cuestión, vale? Perdón, E eu que ten que informar, vale? Ninguna comunicación, ninguna chamada directamente, nin de Aguas de Galicia, nin da Consellería de Medio Ambiente, nin por registro entrou nada, absolutamente nada, dende o martes do vertido hasta hoxe. Vostede considera que eso é normal? Pregunto. Cando acabe usted, se non estamos entorpecendo. Aquí, a única entramos en información, debate. a única información que obtivemos foi grazas a que a alcaldesa de Santiago precisamente lle dixo a QUES que nos enviasen o seu informe e viñesen aquí a informar. E iso foi o martes seguinte, unha semana despois. Durante unha semana o Concello de Padrón non tivo ninguna información oficial de ninguna entidade para saber que estaba acontecendo no río. Só o que se estaba publicando en prensa, que creo que víamos todo. Vale? Nos non reservamos, evidentemente, o
dereito e a emprender accións judiciais, pero, quero dicir, o Concello de Padrón non vai a denunciar a B ou C. O Concello de Padrón, en todo caso, pondrá en coñecemento da Fiscalía de Medio Ambiente o suceso e se investigará. E se ten que chegar ao Ministerio, chegará, e se ten que chegar a Augas de Galicia a Consellería de Medio Ambiente, chegará, e o Concello de Santiago chegará. Eu non teño, o sea, nós non nos metemos, é dicir, non é que se pretenda inculpar a uns e outros, non, que se investigue e que se esclareza cal é a responsabilidade, nin máis nin menos. Nós temos o informe da COES a este respecto, temos bastante claro o que pasou, pero terá que esclarecerse, dende logo, por os cauces que estén establecidos. Pero a mí me parece grave que precisamente a entidade que ten que velar por estas cuestións da Consellería de Medio Ambiente e dende Augas de Galicia pois non se tivera informado en ningún momento ata hoxe o Concello de Padrón. Sabe por qué? Sabe por que non informou? A ver, Sabe por qué? sabe vostede? Sí, A ver, porque estuveron entre 7 e 8 días sin comunicar nin a empresa executora, en este caso Aques, dos reparacións que estaba facendo, mala reparación, e ese vertido durante 7 ou 8 días non se informou a Augas de Galicia. Interveu porque, en este caso, o Concello de Ames e a zona de Bertamiráns empezaron a presentar, chamaron a Augas de Galicia e foi porque se tomou as decisións. Foi o que a nós nos trasladan. señor Rodríguez, Hubo 7 días aí que non... ten unha entidade que chama Plan de Vertidos, ten Plan de Vertidos que son extremadamente dilixentes, podo asegurar, porque con vertidos mínimos do Concello de Padrón, Nos chaman, pero en el momento, efectivamente. Menos de media hora nos Pois están aportarei Me Sea parece ben. a hora información. que se Me parece ben que vostedes saben Que defensa de durante Augas de 7 Galicia, días pero o No, Concello pero de que Augas de Santiago, Galicia que se ten que dar conta do vertido O- e ten que poñer de manifesto a todos os o particulares. Concello de Eso Santiago fan e a empresa, en Padrón o fan a media hora. pois o Concello de Santiago non informou e foi gracias aos veciños de Bertamiráns que se puxeron en contacto con Augas de Galicia e a partir de aí a menos Galicia mal, empezou a actuar. menos mal, porque como non ten corpus de inspectores Augas de Galicia para ver como está o río, Si toda a de consellería. feito, ata hoxe, cando di vostede que se enterou Augas de Galicia? 7 días despois. Non me creo, pero vamos, nin Moi ben, unha pois. palabra. E segundo, 7 días despois, desde estes 7 días ata hoxe, digo eu, non digo de hoy, pois igual a Padrón hai que decirlle que teñen un problema ali, igual hai que advertirlle de que problema Augas de Galicia abre un expediente ao culpable dese e non informa aos municipios afectados. Cando teña o expediente aberto e empecen a facer todas as indagacións, informará a nivel informativo, pero actuará sobre os que provocaron ese vertido. Claro. Non creo Porque que que vostede, imagínese, en vez de ser no SAR, chega a ser no Uller, que é onde temos a ETA, de onde captamos a auga para o consumo, e Augas de Galicia. Sí, depois te voy aquí outra pregunta sobre eso. Eu- Pregunta. Me parece tamén que actúe como valedor da Consellería de Medio Ambiente, pero bueno. Solo un inciso, e aínda que, bueno, ti podes proteger ou non a Consellería de Medio Ambiente, a de Augas de Galicia, e me parece mentira que digas, porque con todos os agentes de medio ambiente super profesionales que hai traballando no río Ulla e no río Sar, e incluso os de Augas de Galicia, os inspectores, me parece que digas que tardan en ver un vertido como este, 7 días, bueno, había que expresar, había que decirle a eles a ver que pensaba. Non len a prensa. Os papeles, a formación, aí traerei. E despois... Pero non explicas que te amáis. Non se preocupe. Aportarei toda a información. Explica. Dareilla, entende? Sí, Non sí. como ustedes que a veces non nos aportan información. Vale, na relación dos decretos que nos acaban de xuntar estes días, que nos entregaron para este pleno, vemos que o alcalde asinou moi diligentemente unha segunda adenda para o convenio con Augas de Galicia para a actuación mellora do abastecemento do sistema da marxe dereita da Ría da Ousa, ampliación da etapa, estábamos falando agora, do sistema de abastecemento ao Barbanza, que supón, desde o ano 2024 ata o ano 2026, un investimento de máis de 10 millóns de euros. Estábamos nós nesa presentación, non se acorda. Estamos. Foi onde lle dixen á conselleira que non era moi lóxico captar auga do pero río Ulla e fomentar a industria de Altri. Déixeme acabar. Esa arriba. De acordo. Depois, se se enfada porque alguén lle di algo,
non acabei de expoñer, que eu xa sei que se encontra un pouco nervioso, señor alcalde, non pasa nada, o acabar pode usted engadir o que quere. Tendo en conta que Aguas de Galicia remitiu por correo electrónico a conformidade con esta segunda adenda o pasado 26 de setembro, e que, como é lóxico, acordou suscribila e dar conta ao pleno. O rogo é o seguinte: rogámoslle que sexa igualmente dilixente para a remisión a Aguas de Galicia de documentación necesaria para desbloquear un investimento de alrededor de 3 millóns de euros no noso concello, comenzando por eses 900.000 euros que está previsto investir no lugar de Tarriba. E pois o último rogo, rogamos que volva a realizarse a ITV móvil agrícola en Iria, no campo da festa, como se estaba desarrollando antes, e agora no campo do Souto. E nos trasladan que a veces hai un caos bastante circulatorio, bastante importante ali, cando antes se realizaba no campo da festa e eran simplemente tractores e vehículos agrícolas que iban ali e non supoñían ningún tipo de teima cando se realizaban esta inspección. Por lo cual, rogamos que se solicite outra vez, si é posible, a ITV móvil en Iria, no campo da festa. Usted sabe que non é un terreno municipal. Antes xa estaba ali e nunca houve problema. Bueno, pues nada. Vale. Preguntas? Moi ben. Preguntas, entón, como non hai ninguna presentada en tempo e forma, formúlenas e se lle dará contestación no seguinte. Beñega, ten algunha pregunta? Sí. Adiante. Esta semana fíxose público os problemas que ten o alumnado, o parte do alumnado, do IES Macías o Namarada, para acceder a un espazo para poder sentar os días lectivos en sesión de tarde. O CIP, Rosalía de Castro, coa falla de persoal, ademais de outros problemas, as unitarias, agora dependentes do CRA, con diversos problemas tamén de organización e carencias diversas, o resto de centros de ensino do Concello, tamén con bastantes eivas, un ano máis, cada centro escolar con días non lectivos diferentes e que complica enormemente a conciliación familiar, etc. No pleno do mes de xullo, o BNG preguntaba cando se vai convocar o Consello Escolar Municipal, e o señor alcalde contestaba que presumiblemente en setembro de cara ao vindeiro curso. Pois ben, estamos a finais de outubro e aínda nada, un Consello Escolar que tiña que estar activo no curso 2023-2024. A súa palabra, incluídas as súas intervencións en pleno, valen algo? Moi ben, señora Rey, seguinte pregunta. Que pasa coa obra da gardería? Están aínda en prazo para executar a obra? Que tipo de axuda teñen para esta obra e cales son as condicións e os prazos previstos para acometela? Teñen algunha outra opción se esta falla? Este está contestado xa no anterior pleno, pero bueno, seguinte pregunta, señora Rey. O 21 de outubro comenzaba o prazo para a petición de subvención da Deputación de Coruña para a restauración e rehabilitación do patrimonio da que tiñamos pendentes a presentación tanto da Igrexa de Herbón como da Casa Vecinal de Carcacía. En que punto están estas peticións? Continúo. Tamén daquela reunión nesta sala coa veciñanza de Herbón e Carcacía, onde se comprometeu a colaborar e solicitar estas axudas, comprometeuse tamén a incluir os petróglifos do Monte Lomba en Compostela Rupestre. Fixo os trámites para isto? Seguinte pregunta. Hai unha empresa no polígono industrial en Pazos cuxa actividade é a de recollida, reciclaxe e tratamento de residuos sensibles e tóxicos. Hai sospeitas de que os verquidos sensibles, perigosos e tóxicos procedentes, entre outros, dos hospitais non reciben o tratamento axustado e que son vertidos directamente aos sumidoiros. Ten coñecemento o goberno desta situación? Que ten pensado facer ao respecto? Non máis preguntas? Sí, unha máis. No pleno do mes pasado, denunciei o acoso dunha traballadora por parte dun traballador do Concello. Denunciei a inacción do goberno con este tema. Estamos a finais de outubro. Que se fixo dende o goberno ao respecto deste tema? Moitas grazas. Partido Popular. Nos últimos plenos interesa
interesámonos polo estado do proxecto da mellora da guardería e primeiro vostede botou fora por quedar deserta a licitación responsabilizando a moita carga de traballo que teñen as constructoras e despois informounos de que solicitara unha ampliación do prazo para justificar a execución da obra, prazo que remata o 15 de novembro. É vostede consciente de que o Concello de Padrón vai perder eses fondos porque foi incapaz de adxudicar e executar a obra dentro do prazo establecido? Por certo, esa é a primeira pregunta. Por certo, non sei se sabía ou se non foi unha manobra á consciencia para despistar e confundir a veciñanza, que non cabe a prórroga que vostede solicitou. Por lo tanto, repito a pregunta, é vostede consciente de que o Concello de Padrón vai perder a subvención para a rehabilitación da guardería e, polo tanto, ese proxecto estrella que vendeu a bombo e platillo vai se retrasar? Siguiente pregunta. En que caso se atopa a tramitación do convenio coa Consellería de Sanidade para acometer a primeira actuación de mellora do centro de saúde por un importe de 258.000 euros? Nunha pregunta máis? Esta pregunta non é para que responda ahora, que xa vexo que non está respondendo ninguna, pero bueno. No, é que cando vostedes presenten as preguntas en tempo e forma, pois se poderán contestar neste pleno, e senón, pois... O regulamento é o que? Parece ben que vostede, volvo a dicir, que xa antes preguntaba con respecto ao ROUS, ese tipo de xogo non me gusta, pero bueno, arriba somos e nos camiños nos esperemos. Bueno, esta pregunta é para que non responda agora. Cantos requerimientos de execución voluntaria ten remitido o seu Concello de Padrón e cantas multas coercitivas ten imposto o Concello de Padrón para obrigar aos propietarios a realizar labores de xestión de biomasa, é dicir, para a limpeza de parcelas? Pois esta sí que xa vou a contestar. Moitas, bastantes máis que os gobernos anteriores. E chei de todo o exacto por escrito. Vou a repetir, pois acaso, moitas, son 10. Moitas, bastantes máis que os gobernos anteriores. Pues, e che vou a contestar o número exacto por escrito. Perfecto, eso é o que debía escutar. De feito, vou empezar como empecé a pregunta. Esta pregunta non é para que se responda agora. Fíjese usted, para que vexa que entendemos que non se pode responder. Vemos na relación de decretos que o Concello de Padrón está a personarse en diferentes procedimentos judiciais, encomendando a súa defensa a diferentes letrados. A pregunta é a seguinte: en cantos procedimentos judiciais se personou o Concello de Padrón desde que vostede é alcalde? A que bufetes de abogados se lle encomendou a representación letrada e cantos deses bufetes de abogados son de Padrón? Bueno, perdone que me ría, porque é que non se cambiou en absoluto o procedimento, segue sendo o mesmo bufete de abogados que tiña o que me precedeu. Seguro, non? Eso, pois seguro, quer que lle diga o nombre. No, eu estou preguntando, alcalde. Usted está respondendo eso. É que me parece que se está facendo oposición a vostede a si mesmo. Non se preocupe, que... Como é? Cantos procedementos hai abertos? Despois dolle por escrito. No, bueno, para que non haya problema, dolle a pregunta por escrito. En que estado se atopa a tramitación de adxudicación do Parque Eólico Singular de Padrón tras rematar o contrato coa empresa FESPA, que o explotou desde o ano 2004? E como vai afrontar o Concello de Padrón a reparación dun dos dous moiños que foi danado por un raio durante o período da prolongación forzosa de xestión do Parque Eólico Singular? Depois pasarei copia de doulle depois. Esa era a última pregunta. Non, nos queda unha última que é moi sincera de responder que si quere pode facer. Este pleno acordou por unanimidade xa hai varios meses aprobar a instalación dun sistema de grabación e retransmisión de sesións plenarias por streaming. En que estado se atopa ese compromiso? Isto xa contestei 20 veces e sabe perfectamente a resposta, pero como non me presento de tempo e forma, moi contestarei no próximo. Ben, pois, se non hai máis preguntas, non habendo máis puntos incluídos na orde do día, levántase a sesión.